Entrando desde o Castiñeriño a man dereita, hai tramos en que directamente xa non existen beirarrúas. Estamos desbordados nesas peticións porque é certo que hai moitas zonas de Compostela con coqueo, xa non o mobiliario, as beirarrúas e a rede viaria, non? Por algo é o tema das fochancas que de repente apareceron este ano e medio, non? É dicir, que levaban anos de abandono, é que iso é así, igual que as beirarrúas. Entón, por qué? Porque é certo que hubo un momento na cidade que se apostaba polas grandes infraestructuras e o mellor non se contemplou que as cousas vanse deteriorando. Entón, cal é a idea? Destinar bastantes fondos para mantemento e poder ilo subsanando. A pasarela, que creo que quedou nos orzamentos participativos entre o cole e o de hostelería, por os días que chove, para os nenos. Efectivamente, pois foi unha das propostas que saleu nos orzamentos participativos para o CEIP Lavasamade, xunto tamén con outra, tamén para o CEIP, que era o de mellorar os accesos do asfaltado e as instalacións, non? Están nos orzamentos deste ano, con un orzamento global entre as dúas de 225.000 euros, e agora mesmo pois estáse iniciando o expediente administrativo para permitir pois que se poda facer a obra canto antes, non? Temos moitos parques na zona, pero que podamos usar é difícil, porque ese está moi ben, porque é sombreado, pero de terra, os columpios están moi bellos. Mando ao responsable de Parcos e Xardíns que revise o parque e que me diga que podemos facer. E se non o podemos facer agora por unha cuestión orzamentaria, quédame anotado para metelo ano que ven nos orzamentos e llega a facer unha intervención máis en serio, dependendo do volumen de intervención.